Damos a esta hora en directo tamén ao voceiro do PSOE na Deputación de Ourense, secretario dos socialistas en Ourense, Álvaro Vila. Boas tardes. Moi boas tardes, Jesús. Imagino que pouco que engadir con respecto ao que lle preguntaron tamén ao seu secretario galego. Sí, no, simplemente aclarar unha situación, o sea que a denunciante nunca falou dunha situación de acoso laboral. Esta é unha figura que puso en riba da mesa o alcalde. Ela sempre falou en todo momento dunha situación de acoso, simplemente. O sea, acoso, non lle puso calificativo. Recordemos que a súa orixe é a de encubrir por parte do alcalde unha situación de acoso sexual a esta concelleira por parte de outro concelleiro. E unha vez que ela puso no conocemento do alcalde esta situación, o alcalde, en vez de cesala fulminantemente o concelleiro, o mantuvo no seu posto hasta que un mes despois este cesou de maneira voluntaria, con todos os honores, ademais, parabéns do alcalde. Ademais, non comunicou ao partido e permitiu que este acusador seguira como militante do Partido Socialista. Isto que significa? Significa unha vitimización do acusador sexual e un desamparo para a vítima de dito acoso. En todo caso, por a pregunta que lle facían ao vestido, non era moi coñecedor dos detalles desas denuncias internas. Non sei se aquí en Ourense se pudo saber con detalle que o contido desas denuncias. Vamos a ver, a diferencia do que os outros casos o desconozco físicamente, digamos, o que pudo pasar en Lugo, o pudo pasar na alcaldesa de Coruña, neste caso, é dicir, a denunciante é anónima. O sea, se mantén o anonimato, perdón, pero non é anónima. É dicir, ela se puso contacto comigo, como xa dixen no seu momento a roda de prensa, e unha vez que a convocamos na sede do Partido Socialista, ela físicamente fixo entrega do escrito onde ponía manifesto este feito, o fixo verbalmente e, ademais, o fixo polo canal interno do partido. É dicir, que non é unha persona, digamos, o que fixeron a denuncia anónima, non, se mantén o anonimato desta persoa, pero en todo momento fixo presencia física para presentar esta denuncia. Bueno, como valora vostede que o alcalde de Barbadas quera seguir para adiante con un minigoberno que por agora conta tamén co apoio dun edil ex-socialista e tamén de Democracia Ourensana, e por outra parte que se estea a decir por parte de Democracia Ourensana que o que poida pasar en Barbadas podría repercutir na política noutros concellos, como pode ser o da capital ou mesmo na Deputación. Bueno, eu creo que son lecturas moitas veces interesadas as que se fan. É dicir, en primer lugar, analizar que é moi difícil que un concello como Barbadás, con unha población de caixe 15.000 habitantes, se pode gobernar con simplemente 3 edís. É dicir, en todo caso, nós o que reivindicamos é que o alcalde estese no seu posto, que deixe a alcaldía de paso, digamos, a un goberno socialista, que é o que hubo sempre no Concello de Barbadás. Despois, as lecturas que se poden facer na Diputación, bueno, eu creo que o que temos que poñer en valor, sobre todo, todos os partidos políticos. Cando falo de todos, falo de todos. É dicir, que non se poden consentir estes casos de acoso que pode haber hacia, neste caso, unha muller. E creo que nese caso temos que ser todos moi contundentes nesa situación e non querer aproveitar nun momento dado unha situación política para que os números se den dunha maneira ou doutra. Temos que ser moi categóricos todos os grupos políticos, e eso fan un chamamento tanto ao Partido Popular como ao resto de grupos que están na Corporación de Barbadás, como BNG, como Partido Galego, como a Democracia Ourensana, por suposto, a que faciliten unha gobernabilidade e non permitan, digamos, que unha persona siga mantenéndose, digamos, no poder polo poder e facendo conta, digamos, que na Diputación de Ourense pois podía o equilibrio facerse dunha ou de outra maneira. Ve vostede factible que pois esa mensaxe que vostede traslada e esa petición que vostede traslada se poida cumplir? Cree que algún dos concelleros que apoia neste caso a Xosé Carlos Valcárcel, independentemente de que el xa dixo que non parece disposto a deixar esa acta, cree que algún dos concelleros podría cambiar de opinión? Bueno, vámoslo ver. Mañá hai un pleno convocado ás 9:30 da mañá, donde esperemos que se den as explicacións e os partidos políticos tomen posición sobre esta situación e a partir de aí pues, analizaremos como queda esa situación. Pero creo que todos debemos ser coherentes e temos que facilitar, digamos, unha gobernabilidade
no Concello de Barbadás, que a forza máis votada que foi neste caso o Partido Socialista. Realmente, mañá vamos a esperar o que aconteza no pleno, as explicacións que se den, e despois a continuación pois falaremos con distintos grupos políticos para ver cual é a súa posición. Xa para rematar, Álvaro Vila, secretario dos socialistas ourensáns, imagino que un desexo para 2026 é que se solucione este tema, pero non sei se ten algunha mensaxe que quera trasladar a maiores. Sí, a mensaxe é que non hai vítimas de primeira e de segunda, nin acusadores de primeira e de segunda. E cando nos marcamos unhas reglas políticas, morales, todos os grupos políticos as temos que levar a cabo. Esta situación que acontecía en Barbadás, que levou a esta persoa ao límite psicolóxico, por non se debe permitir, e como tal debemos actuar consecuentemente todos os grupos políticos. Espero que mañá se os partidos políticos se posicionen e a partir de mañá pues, facilitemos esa gobernación que ten que haber no Concello de Barbadás. Moi ben, pois moitas gracias, feliz ano novo. Igualmente, feliz ano novo.